Que tal, boa noite. O presidente Alfonso Rueda reuniuse esta mañá con Naknak Tuktur, o emperador do planeta 503. O xefe do executivo galego quere chegar a acordos comerciais con este planeta. Temos un interese importante na enerxía galega, sobre todo na telúrica. As súas terras teñen vibracións que poden ser de utilidade para a transición enerxética do noso planeta. Naknak Tuktur tamén viaxou a Llariz para facer un homenaxe ao que fora o seu último emisario no noso país, Vicente Risco. E seguimos falando de riscos, porque un estudo da Universidade de Lugo demostra que os cativos que escribían o seu nome con letras na sopa de letras de adultos poden sufrir maiores problemas de autoestima. Cando perseveran nesta conducta, máis alá dos 10 anos, identificamos un claro padrón de narcisismo e moitas veces incluso de psicopatía. Ademais, identificamos tamén que aqueles que colocan no bordo do prato o símbolo do dólar está tamén directamente relacionado co investimento en criptomoedas. E atendan a esta historia, un mozo crea unha startup de emprendemento de empresas que emprenden emprendementos de empresas que emprenden emprendementos de empresas. Galestar é a empresa punteira no sector do emprendemento. Sempre antepoñemos o benestar, buscamos a felicidade dos nosos empregados, que fagan loucuras, que atopen o traballo un espazo de liberación. Por iso traballamos cada semana o Happy Training. Andei moi liado estas semanas, pero todo ten unha explicación, é que Daniel non entregou o seu traballo a tempo. Pero ti non nos entregara xa a semana pasada. Así é. Eu firuláis este meténdonela. Quen contaba? Pero ti viches este formato. Pero é o que ti mandaches. Pero ten a letra moi pequena, non se lee. Non se lee. Pues pilla lente, crack. Non, si, sí, pagas máis ti. A ver, máis cousas felices. Unha idea. Por que non borrar esa merda e facemos algo útil dunha vez? Sempre igual. Non borrón nada, a que non? E se facemos unha porra da liga? Ah, si, sí, boa idea. Vaille dicindo os partidos para que escriba. Veña, Firulai, anota. Oye, que gaño Celta. Pero, por favor. Que te perrinda. Que lle pasa? E hoxe presentámoslles o salón de peiteado favorito das mentes máis brillantes do mundo. Félix córtalles o pelo a enxeñeros da NASA, investigadores contra o cancro, escritores de renome e ata Esther Estévez. Que te trome dices, non? Nós somos socráticos dende o comezo. Practicamos o método hermenéutico clásico. Comezamos preguntando que tal, falamos do tempo e rematamos facendo disertacións introspectivas sobre a orixa do universo, a vida, o futuro do transhumanismo. O ordenador inventouse aquí. A vacina contra a COVID xurdeu cortando as puntas. O 5G facendo unha permanente. E o pau selfie, iso foi no local do lado. Aquí temos dignidade. En os deportes, un polvo predí que o Deportivo da Coruña gañará a Liga Española. O que non especifica o animal é cando acontecerá iso. Non vou a dir o que lle puxo. E ata aquí a información, se lle pode chamar así, e lembren, non se fíen dos bocas. Moitas voces, poucas noces.